O clúster da función logística leva traballando anos, non? E o primeiro que fixo foi facer ese análisis da demanda que existía de transporte por ferrocarril, porque existía unha bella teima que algúns se empeñaban en poñer en riba da mesa dicindo que Galicia non existía demanda para que o ferrocarril de mercancías se puidera desenvolver. E iso é falso. Claro que existe demanda. Galicia somos unha comunidade claramente exportadora, somos unha comunidade que exporta unha cantidade o 7,90 e pico % de todo o que se exporta en España, máis do peso real que temos se nos fixamos na poboación e, por tanto, claro que hai demanda. O que temos que mellorar son os servicios. Calquera empresa estaría disposta a trasladar as súas mercadorías por ferrocarril si o ferrocarril lle dá resposta ás súas necesidades, non? Por lo tanto, temos que exixir, como estábamos a falar, ou como estaba a falar agora mesmo o presidente do clúster, un ferrocarril que teña un servicio multimodal no que se podan incorporar distintos tráficos que non teñen que ser da mesma empresa cada un dos trens que saen, un ferrocarril que teña unha periodicidade coñecida, que sexa fiable, e cando esas cousas se dan, estou seguro que haberá moitas máis empresas das que se teñen identificado, incluso agora mesmo, que poden ser susceptibles de utilizar o tren para trasladar as súas mercadorías. E todo isto sin ter en conta un factor medioambiental que ás veces é difícil convencer da súa importancia, pero que dende logo está tamén subyace a todo isto, e como veíamos, se falamos dun tren eléctrico se eliminan o 98% das emisións que produciría o transporte por estrada, non? Por lo tanto, son todas ventaxes, o único que necesitamos é o que falaban antes, coñecemento, inversións, e, lóxicamente, iso vai a facer competitivo primeiro o transporte por ferrocarril e, en segundo lugar, as empresas.